A pesar de constituir unha das principais vías de comunicación do concello boirense e do seu valor histórico, a rúa principal de Boiro leva anos sen ser obxecto dunha actuación en profundidade. Por esta razón, a Fundación Ría está a levar a cabo un estudo para humanizar a zona, cunha proposta moi semellante á da travesía de Palmeira en Ribeira. O primeiro paso para elaborar un anteproxecto é identificar as necesidades que presenta a estrada, que soporta un elevado volume de tráfico. E que mellor maneira de facelo que da man dos propios veciños que mantiveron unha xuntanza cos técnicos na que lle transmitiron as súas demandas de cara a avanzar cara unha posible semipeonalización nalgúns treitos da vía. Os arquitectos da Fundación Arrías expuxeron o traballo que están realizando, tuvo unha boa aceptación polos veciños, donde os veciños aportaron tamén ideas. É un modelo que xa se fixo en Palmeira no seu día e, bueno, nos seguiremos traballando para que tamén Boiro conte con esa inversión e ese traballo que se vai realizar en Palmeira, pois tamén que se vexa reflexado na rúa principal. Para iso estamos traballando arreo e dentro do Concello poñernos a disposición da AXI e a disposición da Fundación Arría e da Consellería para sumar e aportar, pois, ideas e que sea un consenso de todos, dos veciños, do Concello, dos comerciantes e de todo o mundo, non? Este proxecto forma parte dun plan integral para humanizar a estrada AC305 ao seu paso por varios núcleos de poboación en toda a comarca. No que respecta a Boiro, tamén está en estudo unha posible mellora da vía na zona de Escarabote.